En Sarria levan 3 días dándolle o futbolín, ca celebración dun campeonato, un máster que chega este ano a 13ª edición, con 9.000 euros en premios e ca participación de 340 parellas de xogadores, moitos deles procedentes de fora de Galicia. Foi no 1937 cando Alexandre de Fisterra patentou o futbolín, idea que discurriu despois de estar ingresado nun hospital de Barcelona, onde cadrou con outros nenos que, como el, non podían xogar o fútbol polas feridas sufridas ou quedar sepultado nun bombardeo na Guerra Civil. Despois chegoulle o exilio en Francia e en América, onde empezou a fabricar e a mellorar o deseño dos futbolís. A sorpresa chegoulle cando na transición volveu a España e comprobou que aquí era un xogo estendido e exitoso e que as fábricas de xoguetes apropiáranse da súa invención. Un xogo a carón do que se organizan centos de campeonatos como o desta fin de semana en Sarria. Porque no pobo sempre tuvo moi boa aceptación este xogo e ao final ano a ano sempre siguen saindo novos xogadores e cada ano vamos incrementando o número de parellas. Neste campeonato xuntáronse 340 parellas. O campeón da modalidade de movemento é Tomás, que leva 15 anos xogando. É un xogo de toda a vida que sempre nos gustou e cando coñecemos o que é a competición, pois enganchámonos un pouco a isto, non? Rocío, educadora social que gañou varios campeonatos femininos, tamén xoga o futbolín dende cativiña. Primeiro que che guste, como a todo tipo de deporte. Despois, lóxicamente, pois entrenar, poñerlle ganas, concentración, motivación. A presenza feminina no futbolín é cada día maior. En España hai uns 12.000 federados.